estamos organizando a cuarta BTT Terras de Cea, na que contamos con máis de 200 inscritos. Procedencia, pois temos xente de todas as provincias, Ourense, sobre todo Pontevedra, que é casi o 50% de inscritos. Nada, o percorrido, pois este ano demoslle un pouco unha volta, cambiamos sobre o 80% do recorrido, mantemos sempre a mítica subida a Martiñá e a baixada ao Mosteiro do Seira, que creemos que é un punto que todos os bikers que veñen a nosa proba teñen que coñecer. Dureza sobre 38 km e 900 metros acumulados, que bueno, que cos habituallamentos que temos é asequible para calquer participante. Poñer en valor o patrimonio, a cultura, a natureza, a gastronomía do que temos no noso concello. Quero felicitar a organización por esta iniciativa, que xa van 4 veces, espero que sean moitas máis, e bueno, e que a xente o disfrute, que veña a Cea e que comprobe a beleza que temos aquí, a amabilidade que hai na xente, nos homens e nas mulleres de Cea, e bueno, que disfruten, que o pasen ben, e que os esperamos de novo, que proben o pan de Cea como é lógico, e que visiten tamén o Mosteiro do Seira, que é unha xoia arquitectónica que temos aquí no noso concello. Moitas gracias a todos e hasta a próxima edición.